Bueno, imos entonces co segundo relatorio, donde vamos a poñer o énfasis na parte de subtitulado en directo. Para iso temos un experto de recoñecemento internacional, como é Pablo Romero Fresco, que é compañeiro na Universidade de Vigo, é director do Observatorio Galego de Accesibilidade aos Medios e vai a falar sobre a investigación sobre o subtitulado en directo a nivel nacional e internacional. Vale. Sí, vale. Pois, como dixo Carmen, bueno, moitas gracias por convidarme. Como dixo Carmen, quería falar da accesibilidade, bueno, sobre todo de subtitulado en directo, pero tamén falar un poquinho da accesibilidade integrada. Engadín agora unhas diapositivas, a ver se dá tempo a falar un pouco diso tamén. Dende o Observatorio Galego de Accesibilidade aos Medios, traballamos en diferentes campos. Un deles sería o que vedes ali en verde, que é o subtitulado en directo, por refalado ou non por refalado, dependendo. Hai outros campos tamén, estamos traballando en moitos proxectos. Por dar un exemplo do que é o refalado, quería simplemente amosarvos, xa sei que se falou diso, pero quizáis para ilustrarlo un poquinho, amosovos un dos refaladores cos que estamos traballando, por exemplo, agora. So, as one of the two would be run done by automobiles and books are burned by vehicles that they handle. Ahora se escoitará o falante original, isto todo en inglés, e logo o refalador. Un segundo. As one of the tools used by society to maintain public health. Glasses enable you to see things and keep. Vale, glasses enable you to see things. Isto sería o que dio o falante, e xusto despois comezará a falar o refalador, e cando fala aparecen en pantalla o texto. Glasses enable you to see things or avoid being run down by automobiles and books after opening your education. Básicamente como un robot, e vai dictando as palabras que tedes aquí, máis os puntos e as comas. Moi pegadiño o falante original. Está falando de inglés a inglés, é dicir, subtítulos refalados de inglés a inglés. Vale, pois, simplemente por voltar un poquinho, ten moitas dificultades, logo falaremos un pouco da formación e sobre todo da medición da calidade. Entón, isto é un pouco o que facemos respecto ao refalado. Hai unha serie de proxectos que vedes aí, ahora mesmo temos 15 proxectos, algúns son de refalado, outros son de accesibilidade integrada. A maioría deles son internacionais e algún é de España ou de Galicia. Hoxe quería mencionar un poquinho, eu creo que non paga a pena tampouco falar moito en detalle, pero temos uns proxectos pois en Reino Unido, en Canadá, en España. Algúns son cubrindo varios países ao mesmo tempo, e logo temos tamén unha liña que é pois o Observatorio en Galicia, que é o que está medindo a cantidade e a calidade da accesibilidade en Galicia. Vamos a ver, entón, no Reino Unido levamos xa un tempo traballando, e o que fixemos con Ofcom, que é o goberno británico e todas as cadeas, a BBC e as demais cadeas, é simplemente mirar o subtitulado en directo e ver como se mide a calidade do que se estaba facendo ali. Entón, xunto con eles, fixemos un análise de 300 programas, 80.000 subtítulos, cun modelo que desenrolamos hai uns anos, que é o modelo NER, que é un modelo de medición de calidade dos subtítulos en directo. Entón, miramos novas, entrevistas, entretemento, e miramos a precisión, a velocidade, a reducción dos subtítulos respecto ao que se di e o retraso. E atopamos, bueno, resultados bastante bons, logo informamos a BBC e as demais cadeas, e eles cambiaron a súa práctica para moldar un poquinho e mellorar a súa práctica. Os resultados en xeral son unha cousa, os resultados en programas, por exemplo, de entrevistas xa son bastante peores, porque é moito máis difícil cando hai 2 persoas falando, 3 persoas falando e demais. Entón, dependendo do xénero, pois vamos falando coas cadeas e vamos explicando un poquinho que estrategias poden ir adaptando para facelo mellor ou peor. Entón, isto é o que agora estamos intentando traspasar ou trasladar a España tamén, nun novo proxecto que mencionou Belén. Vale, iso xa fixemos e se estableceu ese modelo, o NER, como un modelo oficial de avaliación no Reino Unido, que se van... O interesante disto é que non utilizan solamente o goberno, sino que utilizan as empresas para a formación dos seus subtituladores tamén. Entón, vai mellorando todo. En Canadá o que facemos é tamén co goberno canadiense, o regulador gubernamental, o que estamos facendo é fixemos un proxecto no que ainda estamos, eles tiñan un método para medir a calidade que era un modelo verbatim, basicamente, que era cantas palabras se perden, pois cada palabra que se perde é un erro. E claro, obviamente sabemos que se pode reducir un pouco os subtítulos sen perder información e demais, entón os propios subtituladores se queixaban porque era demasiado
tirano ese método, por así dicilo, e non lles valía. Entón, comezamos a adaptar o modelo NER ás súas necesidades, porque eles fan estenotipia, o que aquí se fai pois moito en actos públicos e demais, e non refalado. Entón, certificamos co goberno unha serie de avaliadores no modelo NER, e agora, a semana pasada, pois chegou a última resolución, que van a utilizalo, ese modelo vai a reemplazar o outro, van a analizar cada mes, isto que falaba con Arantxa, ahora cada mes teñen un sistema para analizar 2 programas, a súa calidade, e publican os resultados ao final de cada ano. Entón, o que si din é que necesitan xente que poida certificar esas avaliacións, entón estamos intentando formalos, pero eles consideran que teñen que ter un sistema anual de análise de calidade para que non decreza esa calidade, non? Outra cousa que fixeron xunto con isto en Canadá, que fixemos con eles, foi a ver que pensan os usuarios da calidade. Entón, isto fixemos un proxecto pois con 500 usuarios xordos e oíntes, ou deficientes auditivos. Lles preguntamos cal era a súa satisfacción, que é menor nos xordos que nos oíntes. E unha vez feito este análise, logo fomos preguntando un pouco polas diferencias entre a estenotipia e o refalado, estas 2 técnicas. Estaban moito máis preto do que pensamos, entón o terreo está bastante ben aboado para comezar a refalar en Canadá, que xa hai algúns, e preguntamos polas prioridades que, como sempre, son ser un pouco contradicentes. Bueno, os subtítulos deben ter unha velocidade lexible, foi en principal, porque estaban preocupados por certos deportes nos que os subtítulos van moi rápido, amosaría un exemplo. Os subtítulos non deben cubrir información importante, do que falou antes Paco. Debería haber moito ou moi pouco ou non retraso, pero, número 4, os subtítulos deben ter o mesmo contido que oral. É moi difícil ter o mesmo contido se queremos ter unha velocidade que sexa lexible. Entón, falando cos usuarios, chegamos a un acordo no que nos permiten, primeiro, introducir o refalado. O propio refalado ten un poquinho máis de reducción que a estenotipia, co cal xa vamos nese camiño, e se acepta que haxa subtítulos que non sexan sempre literais, pero que manteñan o significado transmitido polo falante. Isto foi despois de amosarlles unhas probas de seguimento ocular na pantalla, na que se vían que un subtítulo moi rápido non permitía ver a imaxe, logo amosaremos un exemplo. Entón, digamos que temos un poquinho de marxa ali que lle dá máis liberdade e unha calidade de vida mellor aos subtituladores, e está aceptado polos usuarios. En España, pois non vou dicir máis do que dixo Belén, estamos comenzando esta proba que é o mesmo do Reino Unido, pero en España. Distintas cadeas, o modelo NER tamén o estamos utilizando. Os resultados son moi preliminares aínda, non temos moito. Sí que temos aí unha cousa moi interesante, que hai unha reducción dun 45% ás veces do que se di ao que se subtitula en directo. E temos que ver en que consiste isto e por que e demais. Temos un problema nacional, do que falamos sempre, que é un problema idiosincrático de que falamos moi rápido en España. E ademais nos interrumpimos. Entón, eso, subtitular é prácticamente imposible, e subtitular un programa como a Sexta Noite, por exemplo, roza a utopía. Entón, claro, aí temos que ver como lidiamos con iso, porque temos un recoñecedor de fala que sufre coa velocidade e refaladores que sufren ainda máis co seu traballo. Entón, isto é o que hai, pero temos que ver, hai estrategias e para iso está a formación de refaladores, non? Para tratar iso. Aquí formamos a refaladores, en Alma formamos por unha parte os profesionais e damos un certificado se chega a un certo nivel, e logo estamos formando a refaladores. Comezamos un curso coa Universidade de Vigo agora, un curso propio que comezará en xaneiro, se todo vai ben, no que formaremos a refaladores intra- e interlingüísticos. É dicir, español-español, por exemplo, pero tamén inglés-español, que é un proxecto que estamos comezando agora. Para iso estamos vendo se é o mellor ter subtituladores ou intérpretes, dependendo do perfil, pero son xente, é un das poucas, bueno, non sei se das poucas, pero é un deses perfis do que agora mesmo hai máis demanda que traballadores, hai moi pouca xente formada disto. De feito, cursos enteiros de refalado, agora mesmo, en España non hai. Hai un poquinho que damos na UAB, en Barcelona, pero prácticamente non hai. Entón, hai unha demanda grande disto. Xa mosei un poquinho isto. O proxecto europeo no que estamos, un dos 3 proxectos europeos, é ILSA, que é un proxecto de refalado interlingüístico, é dicir, pódese facer que un programa en directo saia con subtítulos de inglés a castelán e que o refalador, ademais de facer todo o que vistes que estaba facendo, cambie de idioma. Pois aquí estamos neste proxecto da Comisión Europea, con varias universidades, e o lideramos nós. Entón, o que queremos saber é se é factible e cal é o perfil máis axeitado desta xente, como formalos tamén, non? Cales son os retos os que teñen que afrontar.
Entón, bueno, fixemos unha serie de experimentos o pasado ano, cuns subtituladores, con intérpretes, con xente con formación mixta, e o que fixemos foi formalos durante 3 semanas e facerlles un test na cuarta semana para ver un pouco como iba todo. Temos aquí algún exemplo de xente que a verdade o fai moi ben. A ver se podo usarvos. Sería interesante que escoitaras Señores y señoras, original, pero bueno. Vivo en Estambul, una enorme ciudad, de hecho, una de las mayores del mundo, punto. Por lo tanto, Obviamente a dificultade aquí é estar escoitando original sen poder paralo, non? E facer todo isto simultaneamente. Pero esta xente nos amosa que é factible e que ademais está abrindo un campo enorme para, por exemplo, a interpretación de conferencias, na que ata agora se fai mediante interpretación simultánea que chega aos ointes, pero non aos sordos, e se isto, na propia Academia de Interpretación, se fai un refalado interlingüístico, o que pasa é que en vez de os auriculares, o que teríamos é unha pantalla coa subtitulación traducida de todo o que está dicindo, do xeito que podemos sentar a xordos e ointes xuntos coa mesma necesidade, vendo os mesmos subtítulos, que ademais propón unha cousa máis, que o congreso final tería unha transcripción ou traducción do que se dixo. Entón, todo isto ten moito futuro, estamos vendo un poquinho como formar a estes refaladores para non estresalos demasiado e que poidan ter unha vida longa, se pode ser. Refalado interlingüístico, pois parece factible por agora, hai moitos deles que están conseguindo chegar a ese case 5 de 10, que é o que buscamos, pero despois de 3 semanas. Nos propoñemos unha formación de 3 meses. Os intérpretes fan un poquinho mellor que os subtituladores, pero ser intérprete non te garante poder facer refalado interlingüístico, do mesmo xeito que ser subtitulador non te impide facer refalado interlingüístico. Hai unha serie de destrezas en o que vamos a traballar. Os candidatos que máis sufren son aqueles que non son capaces de manter o ritmo do original, ou que sufren un poquinho máis na traducción en directo. Pero bueno, isto é normal e vamos ver un poquinho como facer esta formación. É un traballo tamén co recoñecedor de fala, co cal hai que ter unha fala moi clara, hai que facer ben o dictado de signos de puntuación, porque hai que dictalos os signos de puntuación. Entón, todo isto... E logo hai un tema moi complicado que é a corrección. Se hai un erro, ti tens que correxir ese erro, pero mentre estás correxindo o falante sigue falando. Entón hai que correxir ese erro, non perder o fío do que está dicindo o falante e logo recuperalo. Sen falar demasiado rápido, porque entón o recoñecedor non te recoñece. Entón hai unha serie de multitarefas aí que hai que ter en conta. Máis proxectos nos que traballamos? Pois con National Theatre en Londres estamos traballando nun proxecto que foi anunciado onte polo New York Times, que son as gafas de subtitulado. É un proxecto de subtitulación automática. A todo momento, o subtitulado en teatro vai normalmente por unha pantalla aberta. De xeito que todo o mundo ve os subtítulos no teatro, que ademais non son automáticos, senón que se van lanzando, ti xa sabes o que se vai dicir no teatro, máis ou menos, entón os preparas e o subtitulador os vai lanzando a medida que os actores falan. Isto se ve, é visible para todo o mundo. Hai xente que se queixa, que non quere ver esos subtítulos, hai actores que están distraídos polos subtítulos. Entón, con National Theatre traballamos nunhas gafas, que son estas gafas, que como vedes, tes o subtítulo diante de ti, xa non están pegadas as túas, é dicir, a última vez que as probamos, as gafas proxectan o subtítulo prácticamente diante dos actores. Entón, ti estás aquí sentado, ese é o escenario, e nos vemos os subtítulos xa pegados aos actores. Estamos facendo agora investigación sobre ata que punto hai que mellorar certas cousas, e se funciona ou non funciona. Nos fixemos investigación con diferentes tipos de formatos, é dicir, en gafas estamos agora facendo, pero xa fixemos en tabletas e en pantalla. As tabletas daban moito movimento de cabeza entre a tableta e o escenario e perdías un 45 máis ou menos % do que estabas da visión, da imaxe, por así dicirlo, o máis ben da actuación. E a pantalla perdías un 38, que era por cento, perdías un poquinho menos, pero por suposto se perde moito porque hai que moverse moito. Pero isto temos que poñer en contexto de canto realmente, cando vemos unha película subtitulada, canta imaxe estamos vendo. Intentarei dar datos agora diso porque non é tanto como parece. Unha cousiña máis, relacionada coa tecnoloxía, estes subtítulos son totalmente automáticos. Aquí non hai humano. É dicir, o que estamos facendo é gravamos o audio dunha obra cando se está ensaiando e logo se fai un aliñamento entre... entón, cando é o momento, é o día da obra, cando empeza a falar o actor, a máquina recoñece esa primeira palabra e aliña o que xa grabou, entón os vai sacando. Se hai algún tipo de improvisación na obra de teatro, nos fastidia totalmente,
E para que non haxa tanto problema utilizamos tamén pistas de audio e visuais. Entón, certos sonidos e certas luces, cambios de luces, lle indican á máquina que hai que soltar certos subtítulos. Temos que ver, estamos ahora medindo a calidade sabendo se necesitamos un humano ou non para isto, para controlar os posibles erros do programa. Pero é un sistema de aliñamento, máis de que recoñecemento. Calquera, preferín dar un poquinho de pincelada sobre os proxectos, se queredes máis información, xa nos preguntades. Vale. Logo en Galicia estamos pois cun análise de calidade e cantidade dos subtítulos en galego, que é un sistema interesante porque aquí estamos falando de, por unha parte, accesibilidade, pero outra parte, normalización. Isto a veces choca. É dicir, queremos que o galego que saia nos subtítulos sexa un galego correcto ou queremos que, en algúns casos, algúns creadores cos que falamos nos dixeron eu non quero un galego correcto, eu quero o galego que eu puxen no meu guión. Entón, aquí non me normalices. Aquí o que quero é o que se está dicindo, que para eso estou traballando nunha fala moi concreta desta película. Entón, isto é un tema que quería tratar agora. Mercedes Martínez, doutoranda, fixo xa agora un informe que publicaremos en breve sobre a cantidade e a calidade dos subtítulos na galega, e ver un poquinho logo unha proposta para unha norma galega, pero unha norma que, e agora vou co final da presentación, unha norma que teña en conta a accesibilidade do principio. Entón, esta idea é da que quero falar agora e no que estamos traballando en diferentes países. Entón, vemos de facer unha guía de producións audiovisuais accesibles, nas que traballamos cos directores, os creadores, para que tengan en conta, dende o principio, tanto a accesibilidade como a traducción. Partimos dunha base que é bastante importante para nós, que agora mesmo, se collemos as películas máis recaudadoras e as que teñen máis premios a nivel internacional dos últimos 17 anos, é dicir, o século XXI, dos cartos que están gañando, dos ingresos, o 50% provén de traduccións e de accesibilidades, é dicir, das súas versións traducidas e accesibles. O 50%. Sin embargo, os cartos que están gastando nesas versións son entre 0,01 e 0,1 do seu presuposto, do seu orzamento. Isto de tolos, porque é, por suposto, moi beneficioso para os produtores, pero está dando moitísimos problemas respecto á calidade, ata o punto de que estamos vendo que o que reciben os espectadores das versións traducidas e accesibles moitas veces non é o que deberían recibir ou o que os directores pensan que reciben. Por eso fixemos esta guía para traballar directamente cos produtores en diferentes lugares que amosaré agora. Queixas hai moitísimas, sempre falamos de dous directores cos que falamos e que teñen queixas, Tarantino e Ken Loach. Ken Loach, por exemplo, falaba dunha película que estreou aquí, nun mundo libre, no que había fala polaca e fala inglesa na propia película, non se entendían os persoaxes, entón había un intérprete no medio. E o intérprete facía a traducción entre polaco e inglés. Estamos falando da propia estea da película. Ken Loach veio a presentar aquí, pensou que ia a dobrarse, pero a subtitular esa parte, que se ia a subtitular, pero non pasou así. Esa estea estaba totalmente dobrada, co cal o intérprete pasou a ser un amigo dos outros dos falantes que falaba dunha cousa totalmente diferente. Isto enfadou moitísimo, anoxou moitísimo a Ken Loach, que dixo que el non quería volver a traballar así e que quería ter contacto directo cos distribuidores e cos traductores para ver como se facían certas cousas. Tarantino exactamente o mesmo, pero el perdeu a súa batalla. El quería que Malditos Bastardos, a película, tivera certas esteas subtituladas, probouse con iso e o distribuidor elixiu non facerlle caso. E dobrou todo. Que pasa? Que falando con traductores, con produtores, con directores, o que atopamos é que moitas veces estamos deixando os traductores que fagan cousas que xa están feitas ou que poderían facerse cos directores. Nos temos que moitas veces describir, os exemplos que teño aquí son en inglés, pero podedes aplicalos ao galego ou castelán, describir certas músicas. Esas músicas xa están descritas, xa foron descritas por un director que falou co director de música que, en base a unha descripción que lle deron, creou unha música. Esa descripción xa está, xa figura en papéis, en documentación, non temos que volver a facela nós. Traballando cos directores, simplemente accedemos a todo iso e temos unhas descripcións, unha información que é moito máis veraz e moito máis en liña coa visión que tiña o creador da obra. Quero mostrar un exemplo do que pasa cando hai subtítulos ou mal feitos ou subtítulos que non están comprobados como deberían comprobarse, non? Entón, fixadevos, por exemplo, isto é unha tecnoloxía de eye tracking, seguimento ocular que vai vendo os ollos da espectadora e como van vendo as imaxes ou os subtítulos. Fixadevos. Groups of them were led from the scene as the events were captured live on American television.
Non hai que ver moito máis para ver para decatarse de que aquí solamente hai lectura de subtítulos, non as noticias. O que se está facendo é ler as noticias na televisión, pero para ler as noticias na televisión case mellor ler o periódico, porque entón polo menos o lees a teu propio ritmo. Aquí estamos falando de que a velocidade e o formato de aparición dos subtítulos evitan que o espectador poida ver a imaxe, algo que é preocupante, non? Entón, fixemos moita investigación en diferentes países para poder ver cales son as correlacións entre a velocidade dos subtítulos e onde se pode ver, canto a imaxe se pode ver, para diferentes tipos de espectadores. E agora sí que xa empezamos a chegar, despois de centos de miles de subtítulos, a unha serie de pautas máis ou menos universalizables, nas que vemos que subtítulos que se amosan a uns 15 caracteres por segundo permiten ver a imaxe durante un 30-40% do tempo. O que facemos cos directores é amosar estes datos, e eles deciden logo, nos din, bueno, pois mira, se eu teño unha imaxe como esta, igual teño un presentador, igual non quero que se pase tanto tempo vendo, non me importa que non se vexa a ese presentador tanto tempo, podes poñer os subtítulos máis rápidos, pero se eu teño unha imaxe na que hai moito que ver, entón igual sí que necesito que edites un poquinho máis, que reduzas un pouco máis, porque necesito polo menos un 50% do tempo do espectador na imaxe. Isto debería poder ser unha conversa que temos os creadores, porque é como se ve a súa película. E senón estamos forzando unha visión totalmente diferente á visión que se tiña en conta dentro do principio. Pero hai moitas máis cousas. Nos poñemos un subtítulo en pantalla, pero en momentos documentais nos que hai máis texto en pantalla. Quen diseña ese texto? Quen elixe as fontes do outro texto? Quen elixe a fonte, o tipo de letra do noso subtítulo? Porque Arial non é o único tipo de letra que podemos utilizar nun subtítulo, ni moito menos. E non teremos que traballar coa xente que crea ese outro subtítulo para ver canto tempo está cada un e que diseño estéticamente falando ten tamén, porque a película ten unha identidade tipográfica. Estamos nos poñendo un novo tipo de letra mellor que non vai con iso, ou si vai. Sabe o director neste caso, por exemplo, falábamos coa directora de fotografía e nos decía, mira, pois sabes que eu decido se este home leva unha camisa branca ou non. Sí, eu decido iso. Pois igual non quero que leve unha camisa branca. Igual o subtítulo non vai poder verse. Ou igual sí, entón lle poño un fondo detrás do subtítulo. Pero son consideracións que non se poden deixar ao final, porque entón xa hai moi pouco marxe de acción. Cantos directores teñen en conta que ao filmar un primeiro plano con letras, que isto ocorre en moitísimas películas, non pasa nada. Se subtitula e se traduce xa está, sí. Pero ese o primeiro plano ten un audio por enriba de alguén que está falando. Pois non pasa nada, ao espectador original non lle pasa nada, escoita e lee, non hai problema. Pero o 50%, ese 50% de subtituladores accesibles e traducidos, terán que ler isto, terán que ler a traducción do cartel máis a traducción do que se está dicindo. Que clase de plano é este? É imposible de procesar, ademais de estéticamente horroroso. Cando falamos cos directores e lles amosamos isto, din, vale, un momento, pois que podemos facer aquí? Empezan a comprobar, porque eles non queren isto. Eles non queren isto para ese 50% da poboación que ve a súa película. O que pasa é que non o saben, non saben que vai pasar isto. Entón, Tarantino, cando compuso isto, pois sabía que, non sei se vedes aquí, pero a colgación desta escoba aquí non é casual. É a dirección na que hai que mirar este plano. Dende arriba ata baixo. Para iso está todo o mundo así. Moi ben, pois aí temos o subtítulo. Pero claro, se subimos o subtítulo arriba, tapamos a cara do outro. Entón, non poderemos empezar a desplazar quizáis o subtítulo para ver un pouquiño máis, que podamos desplazar o subtítulo e permitir ver a imaxe como se tiña que ver. Un exemplo máis, e me quedan 3 minutiños, para que vexades ata que punto podemos ver unha película de xeito diferente. Esta é unha película que fixen hai un tempo. E temos aquí dous puntos. O punto azul son 20 persoas que ven a película subtitulada. O punto máis ou menos laranxa son 20 persoas que ven a película sen subtitular. Obviamente van vela de xeito diferente, pero hai cousas que quizáis non deberíamos permitir, erros que cometimos nós cando facíamos esta película. Se podedes fixar no punto azul, explora a imaxe, ve os dous protagonistas, baixa o subtítulo. Segue no subtítulo, e cando vai a imaxe, ese plano anterior pasou. É dicir, temos un plano de 5 segundiños cun subtítulo. Ese plano puxen aí porque consideraba eu importante que un primeiro plano dese bastón nese momento era importante. Pero claro, eu puxen diálogo aí. Que fixen? Que sexa imposible ver esa imaxe. Así, hai como uns 15 planos nesta película. 15 planos que os espectadores de español, neste caso, simplemente non viron. Entón, o que estamos facendo é, estamos traducindo a película dun xeito no que case convertimos nunha película diferente ou nunha película que se ve de xeito tan diferente que acaba sendo pois unha película diferente. Isto non é o que pensábamos antes, é totalmente evitable.
É evitable se facemos unha accesibilidade e unha traducción máis integrada. Notes on Blindness, un documental boísimo que está en Netflix ahora mismo e que estivo nominado para, bueno, que gañou moitos premios Oscar británicos, os BAFTA. Os directores traballando con esos decían: eu non teño interese algún en que a xente mire no centro abaixo deste plano, porque aí non hai nada. Por favor, desplázame o subtítulo. Do mesmo xeito, desplázame os subtítulos, empeza a xogar cos tipos de letra, faino estéticamente máis de acorde coa película. E facendo isto, e facendo investigación sobre isto, o que vemos é que así ven a película os espectadores orixinais, nos forzamos que a vexan así, abaixo, perdendo moita visión, e se integramos o subtítulo, o que vemos é que conseguimos un patrón de imaxe, patrón de visión, o de visionado, moito máis comparable a como ve unha película a xente que a ven sen subtítulos. Tárdase unha fracción de segundo máis en atopar o subtítulo, pero se lee moito máis rápido e se explora moito máis imaxe. Os subtítulos creativos non son o único xeito de facer accessible filmmaking ou accesibilidade de traducción integrada. É unha das ferramentas que lle damos aos directores. O que sí é importante é que colaboremos. E para colaborar temos unha serie de pasos, esta guía, como os falaba antes, dependendo de se entramos na colaboración en preproducción, en producción ou en postproducción, pero sempre antes da distribución, senón non temos tempo. E cos directores cos que traballamos é moito máis doado e non hai problemas de cartos, porque no orzamento da película se establece uns cartos para traducción e accesibilidade. Canto necesitamos? Uns 10.000 euros, para eles non son nada. Para unha distribuidora sí, claro. Entón, por eso comezamos antes. Traballamos con toda esta xente, gobernos, coa ONU, co BFI, bueno, con moita xente, con moitos produtores. Facemos cursos ou clases de formación en diferentes universidades e tamén en festivais de cine, porque obviamente é moi importante. Entón, en Turín, dentro de un par de semanas, en Brasil, en novembro. E na práctica, hai moitos directores que xa están facendo isto sen saber que o están facendo, pero directores como Iñárritu que xa están tendo en conta isto na produción, e outros que sí teñen en conta que o están facendo e que comezaron a utilizar unha figura que nos propoñemos, que é o director de accesibilidade de traducción. Unha figura dunha persoa que é o coordinador e que traballa co equipo creativo e se hai que traducir a película en moitos idiomas estará en contacto cos outros traductores. Crea unha guía para a película cuns consellos e se vai mandando. Entón, isto é un pouco a estrutura que seguimos. Non sei se coñecedes a película Andía, por exemplo. Traballamos con eles, gañaron moitos Goya, creo que 10 ou así, e traballamos con eles porque tiñan un problema moi obvio. Teñen vasco e teñen castelano a súa película. Fun a estrela da súa película para facer unha traducción dun coloquio con eles en Londres, e toda a película parecía obviamente subtitulada en inglés, pero non había indicación de cambio de idioma. Entón, os directores pensaban que ese cambio entre vasco e castelán, que é tan importante na caracterización das persoaxes, estaría clara para os espectadores porque notarían o cambio de idioma, pero non o notan. Fixemos unha enquisa aí a pé de cine e ninguén o notaba. Que pasa? Que entón dixeron, ostras, que nunca pensáramos niso, isto é básico para a nosa película. Entón traballamos con eles niso en outros aspectos e a partir de agora eles teñen claro que queren traballar dese xeito, é dicir, integrando a traducción e a accesibilidade dende o principio. E hai productoras como esta que xa están facendo para todas as súas películas. Cousas que, para tratar cousas de hoxe, por exemplo, audiodescripción de cousas que non se soen audioescribir, como as noticias. Cos directores moitas veces falamos de audiointroduccións. Se pode facer unha corta audiointroducción que se colga na páxina web de uns minutos e que o espectador cego pode baixar e escoitar durante 3-4 minutos cal vai ser a imaxe xeral dese. Entón, desde ese punto de vista, ti podes, como cego, ter esa información antes, a descargas antes de ver o que sexa, e logo podes ver. Eso facemos con moitos directores que ven que non poden meter audiodescripción na súa película. E logo traballar cos directores, por suposto, e os produtores para ver un poquinho o tema de a resistencia que hai. Moita xente di, tardas demasiado tempo en facelo. Non se o metemos dentro ao principio. Caro non é, e interese hai por agora con todos os directores co que falamos. Non houbo un director que non estivera interesado niso porque senón se decatan de que a súa película non se ve como eles pensaban. E por concluir, nós pensamos que o acceso real require integración dentro ao principio. Hai que incluir a accesibilidade de traducción porque temos moito máis peso dese xeito. Damoslle moito máis control creativo aos creadores. Interésalle a accesibilidade de traducción como xeito de crear a eles mesmos. Os traductores o agradecen porque traballan con mellores condicións. Os espectadores reciben unha maior calidade e nos consideramos, por suposto, que é rentable, pero tamén que é obvio e de sentido común. É dicir, hoxe en día, poucos arquitectos pensarían en planear todo un edificio e logo ao final poñerlle
Un cuarto de baño para discapacitados. Bueno, pois se non é así, se fai dende os plans, pois tamén hai que facelo dende a planificación no cine e no audiovisual en xeral. Así que é un pouco o que pensamos e no que estamos traballando. Moitas gracias.